Ao noso programa Micronovas. Hoxe traemos unha nova pasado e outra en futuro. A semana pasada conmemoramos o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. 25 de novembro, 30 centros educativos participamos no proxecto Equality. Sobre a base dun mural fomos engadindo tweets co hashtag Equal. Por outra banda, tamén colaboramos coa campaña Vilalba en Negro. Coa axuda do material cedido polo Concello, fomos por aulas e en grupos facendo unha pequena reportaxe que despois subimos á nosa canle de YouTube. Sí, na web, na canle de YouTube do Insua e no Facebook podedes ver os dous vídeos. O martes 5 de decembro celebraremos o Día das Persoas con Discapacidades. Dende 1992, o 3 de decembro, celébrase o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Ímonos reunir escolares do CEI Mato Vizoso, Do CEIP de Román, da Escola de Educación Infantil do Centro Ocupacional e do CEIP Antonio Iso Bermúdez no noso cole. Imos cantar a coro unha fermosa canción chea de mensaxes Chea de vida, do grupo Gaudí Galego, dentro do álbum Lúa de Outubro e Novembro, escrita por Pachi García. Así son as cousas e así as contamos María Caballero e Silvia Cernán. Ata a próxima, en breve, novas micronovas de Nadal. Chao. Chao. Volta a terra que vos viu nacer, onde os povos deixan ver, limpo e máis limpo sol por. Volta onde a pedra viu medrar, onde as rúas estreitan, onde os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de